Benvidos a outro vídeo de Fora de Campo. Eu son Quimera e hoxe vou vos falar da iluminación. Que? Pensabades que só a cor tiña símbolos? Pois non, todo ten símbolos, pero neste caso veremos o da iluminación. Por un lado está a luz dura, que divide o iluminado do escuro, máis dramático, máis cortante. Polo outro está a luz suave, que é máis amable e libre. Ademais disto, tamén existe o simbolismo dependendo da dirección da luz. Se é unha luz frontal, a planas de expresións é moi obxectiva. Se a luz ven en 45 graus, adoita ser amable e fermoso, xa que xera volume e aporta dirección. Unha luz a 90 graus transmite drama e busca emocións máis intensas. A contraluz separa as personaxes do fondo, transmitindo emoción. En canto ás luces cenital e nadir, a pesar de ser totalmente contrarias, transmiten emocións igual de intensas. A cenital provoca misterio e incomodidade, a pesar de ser a máis común na natureza. A nadir está relacionada co medo e ca loucura. Ademais de todo isto, tamén existen diferentes estilos de iluminación que producen máis sentimentos. A luz preciosista busca o claro escuro e a beleza da imaxe con cores vivas. A luz moderna desdramatizada é fría e adoitase empregar para momentos de dor ou morte. A luz moderna horrorista busca os erros da natureza. A luz feísta pretende incomodar ou molestar. A luz posmoderna busca a exageración e a provocación. A luz barroca vai máis alá da luz, tratando de dar realismo máxico. E por último, a luz expresionista trata de provocar emocións por sí mesma. Como podedes ver, iluminar unha escena non só ten que ver con engadir luces, senón que depende da intención que se trate de mostrar en cada momento. E agora, cal é o vosso estilo de luz favorito? Deixade nos comentarios. Abur!